E o río é o río Tella. Aquí é onde viñamos lavar cando eu era unha nena, o sea, acompañaba a mamá porque era a que viña. Chámome Mercedes Raíces Pascual e son da aldea de Vilanova, aunque aquí onde estamos é Seoane, porque normalmente nós, para lavar, xuntábamos cos da aldea de Seoane e viñamos lavar aquí a Seoane. E por aquí abaixo, todo ao largo do río, había lavadoiros. Algúns eran particulares, bueno, de xente que tiña aquí as fincas e tiña o seu lavadoiro para lavar. Pero bueno, nós, aunque somos de Vilanova, viñamos lavar aquí, e se había xente lavando, esperábamos a que terminaran. A xente daquela, pois, era máis unida, colaboraba máis unha ca outra, non había problema ningún. Inda que un non tuvera o lavadoiro, podía lavar no dos outros. Hasta que se fixeron un pilón, un lavadoiro, xa para todos xuntos, pois viñamos lavar aquí ao río. A auga do río estaba moito máis fría, claro, era moi fría, e había sabañóns nas mans, porque viñas unha mañán de xiada para lavar, congelábanse as mans e había sabañóns. E logo despois, cando se cambiou pos pilóns, esa auga xa salía dunha fonte de debaixo, a auga era moito máis quente, xa era outra cousa ir lavar, claro. Había uns mantos de tela, e ao mellor despois por riba ainda un saco de carapucho pero non eran impermeables, Cando un chegaba a casa, o mellor xa iba empapado. Xa había que procurar vir cando non chovera moito, pero se había que vir, pois viñase e con mantiño, con un manto coberto e andando. Eu nunca vin un home nun lavadoiro lavando a roupa. E se había un home que vivía solo, había un que vivía aí arriba, lavaría na casa, porque os lavadoiros eu nunca o vin, desde logo. Era cousa de mulleres. Tamén era onde te reunías ca xente e falabas cousas, e entonces pasábalo ben aínda naquel pouco que estabas aquí, porque estaban todas xuntas e dun lavadoiro ao outro estabas falando as cousas que pasaban na aldea. O xabón normalmente facíase moito nas casas. Aproveitábase que había que repartir, porque aproveitabas a grasa dos porcos, e máis botábaselle sosa. E había que cansarse de remexer, e había xa quen lle botaba algo que lle puñera un pouquiño de olor, porque algún produto para que lle dera olor. E remexíase ben, despois botábase como nunhas maseiriñas, esperábase que callase, e cortábanse os tacos xa para vir lavar. Aquí xa viña con miña irmán, porque ela xa é 3 anos máis vella que a min, entonces mamá xa se dedicaba a outras cousas na casa e xa nos mandaba a nós con unha bañeriña de roupa a lavar aquí. Aquí tamén botábamos xa a clareo e botábamos aí, botábamos uns contos cos veciñas. Non había motores nos pozos ni nada, había que sacar a agua toda cun caldeiro. Entonces non se gastaba tanta como agora, porque non é como abrir a villa. Entonces despois os veciños acordaron de buscar un sitio onde houbera un manantial de agua e traela para repartila, para servila ás casas todas. E encontraron un manantial, pois, cerca do campo de fútbol de Cacheiras. E fixeron uns regos á man, meteron os tubos, construíron os depósitos estes, e foi cando xa había despois servicio en todas as casas.